Boa, xentiña, que tal? Bueno, para toda a xente que nos este vendo, moitas gracias por estar. Mira, xa está Paulo Fernández Miras. Que lle pasa? Que tes, meu rei? Non sei, pon unha cara un pouco rara. Nada, aquí Xudi Casas, da diáspora, lonxe da terriña, e connosco hoxe está, como non, a galloso da Lobeira que non podía faltar, Eva Patiño, que tal, Eva? Moi boa noite, moi ben. Para ser luns, coita o luns, o que lle fai o capitalismo luns, que non nos gusta moito. Ah, Pero bueno, e por outro lado, Iria Bouzás, benvida, benvida Boas a este... noites. Bueno, ten un pouco de delay, ou retraso, como se chame, para a conexión, pero bueno, estamos con ela, eso é que importa. Boa noite, Paulo. E nada, tamén grazas a Fran, que está detrás. Esa cara é do Fran, o que pon o Paulo aí. sí, é a Ai, cara do xefe. bueno, pois boas noites e tamén a Fran, que está aí detrás das cámaras, preparando todo. E nada, facer un... Paulo, pondo caras do xefe, do Fran, aí a punta pala. E nada, o último e o primeiro programa que tivemos, fai un mes, foi un pouco, bueno, xa nos dixeron, o pensamento arborescente, non? Que íamos por un lado, íamos por outro. Poderemos neste programa centrarnos un pouco, dubido, pero ímolo intentar. E para empezar, quero que o Fran me poña o logo, o noso logo. Aí está a nosa cousiña e a pequerrecha no outro programa. A xente que nos vístede, bueno, decidiu o nome dela, non? E ao final chamase a Gilda Miola. E o día seguinte, que di un pouco así como o día seguinte non entendía moito, e escribínlle a miña nai, e dixenlle, mamá, pero por que chamaron a Gilda Miola? E dime ela, Miola por miolo. Eu, bueno, eso xa o sei, pero da Gilda por alliña, por allo, por máis lista cun allo. Eu xa sei, pero da Gilda? O da Gilda, que carallo é? E soltoume, será o corrector. Bueno, xa, aí quedei. Xa non puiden facer máis preguntas, porque dixen, bueno, vale máis resposta, non? Paro de facer preguntas. Por aí que temos Eugenio Romeo, segundo a ver agora. Aquí o temos. Benvido a ti tamén. E nada, como temos a Iria, bueno, non sei se Eva queres comentar algo do anterior programa ou pasamos directamente xa a centrarnos cara na nosa convidada. Nada, do anterior que ben, que como introducción estivo ben, é certo que nos fomos moito por aí, hoxe imos máis centradas porque traemos material. Nada, que nos conte Iria a súa historia, de lista pero non tanto, tampouco. Iria, para que non a coñezades, no Twitter é Iria Gal. Bueno, eu non quixen preparar, non quixen cotillear, vale? Porque, bueno, ao final, vendo Twitter e tal e cual, vas sacando cousas. Pero, bueno, e nos vamos ir facendo preguntas, porque, como tan lista non seremos, malo será que non se nos ocurran preguntiñas que para facer, non? Pero tan lista non será, di a Lobeira Today. Ímolo ver, pero vamos, é muller. E explicar. Que elegante o novo peiteado da Patiño. Home, que non o comentei. Perdón. Aí a tope a Patiño, co seu novo peiteado. E nada, Antuxa 24, benvida, miña ruliña. Agora que estés xenial. Xa nos contaredes o que querades. Tamén me gustaría que me puxerades onde, cando faledes, se podedes decir onde estades, así eu aprendo xeografía galega. Xa que estou fora, así vou aprendendo un poquinho, vale? Iria, contanos, cal é a túa experiencia cas altas capacidades? Pois penso que moi parecida á vosa. Eu, cando era pequena, bueno, eu son filla dunha comunista nai solteira nos anos 80, xa podedes imaxinar. Por estas cousas do destino, caín nun colexio que, aínda sendo público,
cos anos souben que os profesores eran a maioría do Opus, entón, bueno, pois tiven unha infancia simpática nese colexio, por non decir que, bueno, que máis ben de maltrato, pero bueno. Entón, claro, nese momento, pois o que dicían aqueles profesores é que, bueno, a filla da, como dicían eles, non, a filla da comunista, pois non valía para estudiar, a filla da comunista non tiña cabeza, bueno, era medio... A pobre non daba para máis e tal. E un ano tiven unha enfermidade e, bueno, tiveronme que facer unha serie de probas e tal, e deu a casualidade de que unhas das persoas, bueno, cercanas a miña familia era psicóloga e dixo: aquí hai algo que non me cadra, e fixeronme as probas e o que lle dixeron a miña nai foi: máis ben, vai ser o contrario. Neta, a nena, pois, tan lista non será, pero tampouco é tan parviña como din. E así, e dende aquelas. Eso un pouco o comenzo de saberen que tiña, bueno, naquela época chamábase de outra maneira, pero bueno, altas capacidades. Ou sexa, que ao final tiñas unha enfermidade e Tiven xa unha non había... enfermidade e queríanme facer repetir curso, entón, bueno, estaban os médicos e tal, e unha persoa do meu entorno dixo: non, esta nena a mí non me parece que... Pero non por un tema, parecíalle que ia avanzada o suficiente e tal, entón, pois, empezaron a tirar do fío de, bueno, a nena é que no colexio din que non va, que non dá, que ten retraso, que tal, e cando dixo: vamos, imos facer as probas e ver que pasa aquí, e foi cando destapouse así todo de golpe. Bueno, bueno, sí que no caso da Eva sí que a fixeran probas máis de cativa, no meu caso non. Que pensades vos que é bo que sabelo dende máis xoven ou non? No voso caso, como foi? Mira, a mí fixeron aos 14, a adolescencia, que é onde patinamos moitas veces, porque eu sí que fun unha nena ben na escola, todo moi ben, super traballadora, moi boas notas, os profes encantados, bueno, non molestaba, isto sempre foi un punto no académico, e cando dixeron é que realmente non se lle dou importancia. Na casa foi como, bueno, a ver, eu daquelas suspendín todo en primeiro de BUP di, pois chamáronos, mira, que non quedou alto, e meus pais aí como, é lista, pois xa o fará, non? Quero dicir, xa quedaron tranquilos, di, parva non é, xa non parecía. Se é importante ou non, non o sei, eu o que si podo contar é que eu, a miña nena, nun momento no que mo pediu, si lle deixei velo e comentámolo xuntas, o que significaba, todas aqueles percentiles, non lle afectou nin para ben nin para mal, recordo que dixo, pois eu o máis do tempo síntome tonta. O sea, xa sei como me dis. Claro, cando falamos de percentís, bueno, a ver se o explico ben, pero xeralmente se che fan un test, puntúas tanto e dache un percentil, non? Entón, sobre o 100% da población, supostamente o teu percentil pois che dá 98, que moitas veces é un número claro, bastante alto de altas capacidades, pois xa che din, é dicir, que es 98, fixéchelo millor que o 98% da xente que o fixo, iba a dicir da población, pero tampouco sería super correcto. Iria, no teu caso, axudoute sabelo de antes, non? Cal é a Eu túa experiencia? penso que non. Aparte é algo que non lle... Eu o concepto que teño da intelixencia é moi relativo. Eu sempre digo que, por exemplo, para min a bondade é un tipo de intelixencia e non o pode medir un test. Entón, que podas facer un test non penso que eso sexa o que define que tes altas capacidades, porque a pintura o que sei, o talento para pintar ou o talento para facer música non se reflexa nun test, e ti podes facer un test fatal e ter altas capacidades. Para min foi como, bueno, pois vale, pero a miña vida non cambiou, seguía a ter os mesmos profesores insufribles que non querían que seguira estudiando, seguía a ter os mesmos problemas, non foi moi, a verdade non foi moi relevante, e mesmo agora moitas veces o penso, tampouco lle vexo moito
igual, teño unhas inquietudes, e teño unha visión da vida moi particular e tal, pero non sei, o concepto de altas capacidades non termina de gustarme, non sei como de explicalo. É como moi limitante, non que é unha alta capacidade. A miña avoa, que apenas sabía ler e apenas sabía escribir, era a mellor persoa que coñecín na vida, tiña unha humanidade, un amor pola xente, pola vida, para min é a persona con máis altas capacidades que coñecín e que penso que vou coñecer na vida. E sei que se lle fixeran un test dirían que, pois bueno, que era media ou sei que por debaixo da media. Non sei, non supuxo moita diferenza. Eu tamén penso moitas veces neso, non? Que pasa cas xeracións anteriores, se lle fixeron un test, ou xente que o mellor, eu que sei, hai xente que a día de hoxe o mellor non sabe escribir ben ou que sexa, eso non quere decir que non non poida ter altas capacidades. Quería dar agradecemento, antes de continuar, que temos un novo seguimento, Robert V81, graciñas por estar aí. Seguimos con Iria Bouzas e Eva Patiño. Iria, e tú que tal eras nas clases? Sacabas moi boas notas ou... Non, eu son unha rata de biblioteca, pero unha rata de biblioteca curiosa porque nunca fun de sacar sobresaíntes, o académico no sustiño, pero tamén é verdade que eu se estaba a estudiar, eu que che digo, non sei, a Segunda Guerra Mundial, que é un período da historia que me apasiona, pois mesmo lía 3 ou 4 libros antes de chegar ao exame, o exame pois sacaba un 6 ou sacaba un 7 ou un 5. Levo toda a vida estudiando como un animal, teño problemas na vista, non vexo ben, porque non paro de ler e non paro de estudiar, pero nunca tiven así un rendemento académico que se brillante nin excepcional. Por iso sempre penso, por iso cuestiono moitísimo o tema de como se leva hoxe en día o tema da alta capacidade, que todo o mundo fala de que ten fillos superdotados, pero o de ter éxito na escola ou non ter éxito na escola para min non é indicativo de nada. É indicativo de que sabes facer exames ou de que estás adaptado a un sistema educativo que, por outra banda, pode ser bo ou podes estar adaptado a algo que non ten sentido nin pés nin cabeza, que, bueno, iso é debate para outro día, non? Pero eu teño amigos ou teño rapaces cercanos que son artistas, que lles ves que son artistas, que lles sae ou que son no plano escolar fracasan. Eu sigo pensando cando falo cos pais que non se desesperan e tal, o teu fillo é un xenio ou é unha persoa moi talentosa. Non sei, cuestiono moito este tema, Zeca, non sei. Moitas veces eu pensaba, non? En plan, que ás veces, moitas veces, eso, onde sacabas o mellor unha nota decente ou máis alta tal e cual, seguramente era unha asignatura que che gustaba e que nin sequera precisabas mirar moito porque ao final gustábache, entón xa está. Eu recordo, pois, as que máis me costaban eran as que máis odiaba e ainda así tiña máis esforzo e ainda así sacaba peor nota. Pero bueno, a ver, Eugenio Romeu di unha a ver agora. Antes puxo 2 a ver agora, por favor, Patiño, tradúceme, porque eu Eugenio non o collo, tan lista non serei para non entendelo ben. Iso non o entendín. Entendo que está el só a ver agora, estarían 2 e quedaría el só. Pero porque ele está no YouTube, porque temos a varios en Twitch, xente en YouTube, vale. Bueno, pois bravo o que temos en YouTube. Eu teño amigas que están dormindo. Son señoras xa, como din elas, están dormindo, pero que mañá o ven en diferido. Bueno, unha das cousas que me sorprendeu a min ao ler, bueno, porque sigo a Iria e tal, foi cando de repente, nada, foi piloto. É masona tamén. Entón, eso telo que contar. Porque, a ver, temos aquí en primicia a quen era a piloto muller máis xove ou como é a movida? A ver. Era a alumna piloto máis nova de toda España, de feito tiven que pedir un permiso especial porque tiña 17 anos. A ver, isto veo porque eu tive unha época, agora son máis normaliña dentro do que cabe, que tiña unhas inquietudes por probar todo e parecía que remataba a vida se eu non probaba. Daba igual o que fora, que se aparecía a oportunidade eu tiña que facelo. Entón,
Eu lín un libro que non sei se o coñecedes, que é de Tom Wolfe, en español é Elexidos para a Gloria, que trata da conquista do espazo. E fala de que, bueno, os astronautas primeiro eran pilotos de probas de avións e, bueno, hai un montón de accidentes, morren un montón de pilotos, pero a mí denme igual e dixen, vale, pois eu vou ser piloto. O meu avó era militar, polo que conseguín acceder á Academia do Aire, tiña xa a plaza reservada, e dixen, bueno, pois este verano collo todos os aforros, todo o diñeiro que teño e saco o título de piloto privado. E aí iba eu, con 17 anos, pois pedindo permiso para despegar. Ao final non fun á academia porque, bueno, a miña nai e a miña avoa fixeron aí unha fronte de negación de a nena non vai a ser militar, a nena non, e a nena non foi militar. Pero paseino moi ben, pilotei ese verán estuven facendo de piloto privado de avionetas e o seguinte na universidade metime nun club aéreo, estiven pilotando ultralixeiros e calquera cacharro que aparecía por ali. Agora se teño que pilotar algo, vamos, se un avión está a punto de caer e tal, a min que non me poñan, que non sei facer, pero daquelas paseino moi ben, moi ben. Eu tiña que probar todo, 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 todo. Lobeirista Conta, pro. Iria, foches a piloto máis nova de Sí, España naquel fun momento. a piloto, si, máis nova de España, tiña 17 anos e claro, tiven que, bueno, tive que firmar a miña nai un permiso especial, pero claro, tes que ter 18 anos para ía con un instructor, non ía soa, pero bueno, eu lembro que os controladores aéreos partían da risa, porque te imaxinas, estaban ali acostumbrados a escoitar aos pilotos de Iberia e tal, e chegaba aquela rapaza que era unha nena con 17 anos, agora daquelas pensaba que era unha muller, agora véxome era unha nena, e a nena ali pedindo permiso para despegar ou me xaban coa risa cada vez que ia polo aeroporto, aquilo era un espectáculo. Eu pensaba, non sei que lles pasa, que raro é isto, pero agora comprendo que que flipaban os pobres. Mira, Antuxa 24 di, dende a Mariña Lucense con amor, lo flipo con Matilda Bouzas. Bueno, a Mariña Lucense, por aí estive no Resu. Aí non me equivoco, que penso eu. Que clase de aparatos, xa dixeches antes, privados tal, pero que avións recordas, que tipo de avións ou avionetas ou que fora, porque eu desto non entendo, porque sei que hai xente que nos está escoitando que está interesado en saber que tipo de aparato precisamente pilotabas. Pois mira, era unha Cessna, a que xente que lle gusten os avións e tal, era unha Cessna 172, esa era a avioneta que pilotaba, e logo cando pilotei ultralixeiros saía de prestado, entón era un Petrel que lembro que había por ali o campeón do mundo de ultralixeiros, andaba por ali íamos a Portugal, é que non lembro nin onde era en Portugal, no norte de Portugal, baixábamos a Portugal e, bueno, pois de todo, o que calquera cacharro que despegase do chan, aí ia eu. Ademais, era matemático, facía amigos que tiña no... Hai un helicóptero de rescate que non lembro agora o nombre, en Galicia, que é o que rescata os mariñeiros cando teñen problemas nos barcos, como se chama? O Pesca. Lembro que fixen amiga dos pilotos do Pesca, fixenme amiga dos rescatadores do Pesca, porque todo o que tiña que ver con levantar os pés do chan, aí iría Bouzas. Entón foi unha época moi, moi divertida, a verdade. Non durou moito tempo, porque, bueno, logo as cousas da vida, pero foi tremenda. Paseino moi, moi ben. Eu igual, eu con 17 anos, igualiño que iría, tuve que pedir permiso para traballar nunha panadería. O ves? Pois mira, ten moito mérito. Nada, además eu digo sempre que quero ir, sabes, de subir nunha avioneta ou nun helicóptero, mesmo estive mirando, porque na Ribeira Sacra había, a Ribeira Sacra en helicóptero, que a ver, dame un medo que flipas, pero este rollo de probar, de querer facer cousas novas, de decir, eu quero facer isto antes de morrer, eu preciso facer cousas novas, experimentar, que creo que é unha cousa que temos en común moita xente como nós. Temos aquí, bueno, Paulo ten unha cara espantado. Desludetea, querida, aquí estamos. Temos novo suscriptor. Un máis, A un guau! xío
Véndese Oh, sí, suscribir, por eso nos poñían aí o banner de Lobeirista Pro. Vale, vale. É que tan lista non serei, pero non dou atendido. As nosas, a colaboradora, a convidada, colaboradora se quere sempre vai ser benvida, como non sei se somos un pouco salvaxes, ela que decida cando quere estar e non, ela é benvida. Os comentarios, entón, bueno, en pensar estas horas. Que máis? Masona. É que, a ver, A ver, a a ver, ver, por Iria, onde empezo? Pois iso, eu tiven unha etapa aí entre no ins ata no instituto, ata que te rematei o instituto, pois era bastante, bueno, de andar por casa, pero na universidade despendoleime cousa mala. Entón, pois dentro dese eu teño que probar de todo, pois é que era de todo, daba igual, eu todo o que soase aventura tiña un. Ás veces lembro con nostalxia aquela época, porque a madurez e a etapa adulta, non, o que che trae, pois, son as feridas do tempo e os medos e tal. Pero neses momentos eu penso que non tiña medo a nada, nin a probar nada, nin nada, entón, bueno, pois, tiña lido un montón dos masóns e, pois, imos a ver que pasa con esta xente. E nada, estiven a ver, había unha loxa en Vigo, que eu son de Vigo, que era mixta, porque sabedes que, bueno, na masonería hai moito machismo, que iso é unha cousa, fálase dos masóns que dominan o mundo tal, o que non se fala é do machistas que a veces tamén son, e había unha loxa mixta e ala que fun, pa dentro, porque e logo, non sei, supoño que xa nin son, porque deixei de ir cando estiven aquí en Madrid, unha panda de tolos aquí en Madrid, dixen, aí os quedades, e supoño que xa me botaron, pero mesmo inda son masona, vais a ver. E nada, había que probar, porque era unha cousa nova, estaba aí, soaba a aventura, e había que ir. E foi curioso tamén, coñecín xente interesante, había moita xente, o que me gustaba era que a xente tiña moita inquietude intelectual, había xente tiña moita necesidade de algo, non, que comparto, moita. Estou rindo co comentario. Plan Paula. Illuminati, plan Illuminati. Paolo, dime onde estás. Vas a ver, bueno, se Ai, queres, choro. Pois, gustábame o perfil, aparte, eu son unha persoa moi rara, entón, bueno, rara, a min eu cando falo de ser rara nunca o digo no aspecto peyorativo nin negativo, para min a rareza é parte da vida, non? O pasado parece que non se pode ser raro. Entón, ali todo el mundo, perdón, movo moito as mans. Ali, todo o mundo era moi raro, entón, sentíame como na casa, porque eran todos unha panda de taraos e, pois, vou eu que son outra tarada. Moi interesante a experiencia tamén. A ver, Paulo, estás na túa casa? Eu non, eu na veciña. Pois deuseme por aí hoxe. Iria tamén, bueno, eu non sei ti, Eva, pero eu tamén ás veces teño rollos e póñome a ler dos masóns, tal e cual. E, bueno, agora bueno, unha vertente que sigue sendo masculina completamente, a Mm, outra que é mixta, incluso hai loxas femininas sola, eso, que o rollo é un rollo superintelectual, seica. mm, Eu, aí atrás, dixen, vou a ver se me convidan a unha tenida blanca, se chama, non sei como sería en sí, galego. Pero bueno, non sei se que era agosto, non sei, nunca me contestaron, porque quería invitar a unha colega e dixen, que lle podo regalar por cumpleaños? Pois vamos a unha tenida blanca destas. E ah, dicía a miña amiga, ai, Judith, tú ao final sempre sempre sacándonos da zona de confort, non? Bueno, ao final fomos a un rollo de hipnose, pois foi así. A ver, Paulo di, a media hora estaba na Cruña, ahora en Ordes. Bueno, Ordes, iba a facer a coña das rotondas. Paulo, chegou o libro e Madia Levo, o gran arquitecto do universo mediático galego. Ese tamén é o Fran? Non, ese é o noso Cristo Lao. É Vale. o Cristo que ten Vale. a faciana do Castelao. É que o veía en pequeniño. Bueno, aparte, que máis? E iría tamén en Ai? sí. Non, é Fran, é o Fran, é o Fran. Non, tranquilo, é o Fran. Bueno, o Cristo Fran. Vale, iría a parte de Nai tamén, Mm, supoño que tamén eso influirá no que decías de, bueno,
agora xa temos que ter máis madurez e todo isto. Eso creo que pesa bastante. A parte tamén é xornalista. Tamén sei que lle gustan moito as cousas bueno, tú con Elon Musk tes aí Ai, un crash no, que se di a mí agora, non? Elon Musk non me gusta, pero os cohetes que fai, sí. Teño pero dende nena, unha obsesión coa conquista do universo, e vamos, se eu poidera, tería estudiado físicas ou algo así, porque volveme tola ese tema. Eso de ir a outros planetas ou... pero bueno. Entón, co que pasou outro día o proxecto este DART, que era, pois, que lanzaron en plan defensa planetaria, o DART este para que lle dera a unha pedra, un croio aí e se movera un pouquiños, tú aí encantada. Sí, pero o que máis me gusta é o tema de... Tamén sei que é porque teño lido moita ciencia ficción e penso que son moi friki, pero a min a idea eso de chegar a outros planetas, coñecer outros planetas, e xa non che digo se un día aparecen os extraterrestres eu preséntome voluntaria. O sea, eu vou á primeira. O sea, é que non chamen a ninguén, vou a falar con eles. Vamos, aínda que Bueno, non se sai... sobrevives, eu de terceiro, si. Eu son Sí, máis cagolas. pero aínda que non saia viva dali, eu teño que coñecer os extraterrestres. É unha... Sei que son moi raras, eu sei, pero bueno. Sí, A ver gustame se vas moito. A ver se vas ser ti unha reptiliana destas. Bueno, despois xa falaremos de planetas, eu penso tamén. Dio Paulo Fernández, mira, se aínda non chegou o libro, non, estou a esperar. Bueno, malo será que non chegue. A Lobeira Today dille a Madia Levo, sempre me miras con vos ollos, jejeje. Eu xío, eu a única que leie que creo das grandes capacidades é a Estrella Galicia en 5 litros. Existe a de 5 litros. A ver, aquí non chegou aínda. Nadie levo di os foguetazos de Elon Musk. Que lle pareceu a Iria a serie de Expanse? Eu vina tamén. Non teño moito tempo para ver series, a verdade. Eu recomendei outro día, a raíz de que falaba dos pilotos, porque eu aprendi nesa serie de All the Mankind, ou algo así, que fala un pouco, que como aprendín que primeiro eran pilotos antes de chegar pois a ser astronautas. A primeira tempada ten esa curiosidade. O Xío, que lle creio, sei que a Judith, a pesar das súas grandes capacidades, non me sabe ler. Sí, pero non é personal, vai ser, debe ser, non sei, xa son un pouco fodechinchos, eu creo, é o mellor, por eso que non tento, pero eu intento, que de feito estou a seguir no Twitter para decir, eu vou, tan lista non serei, pero aprenderei. Madrid acaba con vos. Sí. Dádeme traballo ali, eu vou. Ademais, o que vou aprender é o galego, pero o de Ourense, menos o de Ourense, vou aprender o de todos lados. A ver, seguimos. Iria, que máis? Bueno, sí que cotillei xusto antes de entrar no programa para dicir, veña, miro algo, en plan, vale, capacidades, vamos rápido, pero bueno. Bueno, xornalista por un lado, que é o que máis che mola e tal, pero polo que vexo aquí tamén empresariais... Sí, ADE, fixen ADE na Universidade de Vigo. De feito, a carreira que fixen primeiro foi ADE e logo cos anos fixen xornalismo. Por iso digo, eu levo estudiando e agora estou estudiando para ser fotógrafa. E fotógrafa que estás a estudiar? Un FP? Un FP, sí. O de FP de fotografía e iluminación. Pois que saibades que eu como se di, o cravo que teño en non haber estudiado un FP. Eu quería facer FP, e antes de facer COU, metime na cabeza que eu quería ir para a Coruña, a estudiar audiovisuais, tal, convenceronme, non fun, e teño esa espiniña aí de facer un FP, que moitas veces a xente po FP a FP. Pois mira, xuroche, teño esa espiniña clavada de facer un FP. Pois mira, unha cousa que pasa, que quero contar agora mesmo, e xa falarmos máis a fondo e tal, pero cando te meten nesto das altas, Vigo un bo sitio para iluminación. Vigo igual está demasiado iluminado. Hai moito Illuminati por ali. Ui, se eu che contara. Unha das cousas que cando empezas cas altas capacidades, empezas a admitir ou a xestionar que as tes, non as tes, así de adulto e tal e cual, é que moitas veces cando empezas a decir, vale, pois sí, parece que as teño, non? Lendo, tal, dándolle voltas a cachola, traballando a autoestima, tal e cual,
Pero claro, de repente falas con xente, pois, como Eva Patiño, que está metida na lobeira falando de galego, falando do que sexa, de sexo, e aí, día tras día, que eu un mes, este programa cada mes, teño como que mentalizar bastante. Iria, bueno, escoitastedes agora todo o mundo o que está contando. E unha cousa que pasa é que cando falas con xente, cando tes altas capacidades e falas con xente, tal, é imposible non comparar de algún xeito e decir, eu son parva. É que mira esta tía, piloto, masona, empresariais, que é unha cousa que a min se me dá fatal, despois a Patiña aquí que che fai agora que está facendo TikToks, que o sepades, que está xa cos TikToks, cas palabras do Patiño en Twitch, que está ca mazada de Eva, que está con Resilientes tamén na lobeira, e dis, hostia, e faiche dubidar mogollón. Bueno, se tedes altas capacidades ou pensades que atendes, isto é normal. Vaste comparar con esta xente, vas decir, eu non teño isto nin de coña, sabes? En plan, pero bueno, que normal, A ver, temos aquí cociñando con ciencia, xa me dá fame. Eso que estou venceada, hoxe. Boa noite, Iria é unha aerotrastornada. Sobre divulgación en materia de exploración espacial, Daniel Marín, crack total. Bicho? En Galicio con microsiervos tamén ten o seu. Tirando para casa. O de Wicho non o pillo. Eu teño altas discapacidades, por iso non tento compararme con ninguén. Eso é moi intelixente, meu rei. Non sei. Bueno, perdón por o de meu rei. Collo confianza moi rápido. A ver, Eva, que estás moi calada, tes a tua presencia aquí importante. Queres comentarlle algo a Iria? Preguntarlle? Isto que estaba descontando, de que te comparas, eu sempre me pregunto por que non é que non me comparase, eu non lle volvín dar importancia a isto na vida ata que chegou a nena. Sábelo, pero lévalo aí como a calquera outra cousa, quero dicir, non sei, non teño cellas, particularidades. E desde que coñezo a Xu, sí que me plantexei por que eu non tive nunca ese problema de me comparar e sempre aceptei bastante ben as miñas rarezas. E levo pensando, e no tema isto das intelixencias múltiples, que a min cóstame aínda encaixalas, eu digo sempre, o meu punto forte é o autocoñecemento e o coñecemento dos demais. É dicir, eu teño esa que chaman intelixencia intrapersoal e interpersoal. Daquela para min é fácil saber o que me pasa, é o que lles pasa aos demais, e cando quedan flipados porque parezo parva, sabes? Que dis ti, dis, joder, tan lista, pero acabo de quedar como unha parva. Non me causou nunca problema. Digo, non vale a pena explicalo. Que máis dá? Non nos entendemos. Penso que é por iso. Eu non estudei, eu non fui á universidade, non teño vocación de nada, e teño vocación de todo ao mesmo tempo, pero non teño vocación por unha profesión. Certamente creo que sempre fun unha persoa da morea, pero rara. Deixade, a que non rixe, ela é así. Sí, penso eso. A mí Iria fascíname, é das primeiras persoas que seguín no Twitter cando volvín a Twitter, porque eu estive uns anos retirada, porque liei por unha historia falando de educación, que iba un pouco por este lado das altas capacidades. Pareceme maravillosa a maneira que ela ten de reflexionar. Eu lía e dicía, ves, esa mente, quero dicir, ten esa volta que eu teño, eu atopo en Iria, que me parece unha persoa admirable, maravillosa. Non é unha cuestión de intelixencia, como ela dixo, senón que é algo que vai moito máis aló. Ese pensar diferente que ten. É único, auténtico e independiente, como debe ser. Que non casades con ninguén, que ao final, eso vese nos vosos tweets, non? De, uxete, se teño que ser tiquismiques ou ter o matiz, porque somos moi de matices, con este vou non ter, e con aquel, e co dacolá, e o que sexa. Dime a levo,
A das inteligencias múltiples é unha teoría desbotada. Howard Gardner tamén se flipou un pouco. Bueno, eu lin un pouco, pero que dame un pouco É que pereza. queda, Se é Redzulis, moi se o difícil, Dragoski, estos todos. eu A creo que ver, é moi difícil marcar o límite donde acaba unha e comeza a outra. É bastante difuso todo. o mellor co futuro, ca tecnoloxía, non? Ca estudio do cerebro máis con probas xa de ver. Pero bueno, Supoño que se lle podería dar unha volta. Eu o que si digo, por exemplo, intelixencia matemática. Eu na teño, porque eu xa empezo porque teño discalculia. E todo o que se formulen números, para min é chino. E cóstame moitísimo descifrar todo o que leve números, por exemplo. Aquela, eu esa intelixencia eu na tería. ou se, bueno, porque non? Que teñas Ou a descalculia, o mellor lóxica, non quere decir a que lóxica matemática, sí. claro, é que Cociñando Conciencia di bicho, non sei, é o nome en redes dun dos membros fundadores de Microservos. A min soname mogollón o de Microservos. Tamén é aerotrastornado, alias foi el quen puxo o adxetivo. Vale. Vale. Microservos, soname mogollón, pero soname de fai tempo. Da rede, ou seja, de internet cando de fai tempo, pode ser? Bueno, xa buscarei, agora que dei ca curiosidade. Pero bueno, bueno, o que estaba dicindo un pouco, non? Que ao final, cando sigues a xente en Twitter, desto que, como decía Eva, non? Que ao final as cebras, gusten ou non gusten ese apelativo, non? Que puxo unha autora francesa para falar da xente con altas capacidades, como que empezas a recoñecerte noutra xente. E unha das cousas que seguides os dous perfis é un pouco de non me caso con ninguén, se a min uxe isto non me parece ben, dame igual que teñas estas siglas, que teñas esta asociación, ONG ou NG, teño dúbidas. TVG, un momento, ONG. ONG. E TVG, entón, sería o TVG. É que Creo que son as dúas válidas, GA e G, pero tamén que non lo que diga alguén se quere, dá igual. Vale, Eu a veces digo ONG. un momento, patiño en Twitch, vale? TVG cando significa Galiza e G para o resto, vale? Pois mira, se aprendemos unha cousa. Telegaite punto, pois sí. Un saludo, os da TVG, Telegaita, un saludo. Sí. Se nos escoitan. Bueno, algunha cousa, Iria, que queras que che apeteza contar? Ou preguntarlle a nosa xente que está aí guichando? Pois non sei que che diga. Estaba pensando agora no que estabas a falar do Twitter. Eu penso que o Twitter é un microcosmos que é moi interesante, non se saca o partido que se debería. O Twitter é como non sei como dicilo, o unha especie de olla aí onde estamos todos metidos, está cocéndose o peor e o mellor de nós, onde sacamos os ramalazos, moitas veces ves as altas capacidades, as baixas capacidades, as inseguridades, a min pareceme un mundo tremendamente interesante. O que pasa que o que dicías antes de que Eva e máis eu somos independentes, iso tamén ten unha peaxe, Ao final o de ir pola conta eu cos anos noto que empeza a pesar o da independencia. É dicir, que ten a súa luz, pero bueno, tamén ten a súa sombra. En Cando Twitter falo, e na vida. E na vida, claro. cando falo de independencia, falo ese lado salvaxe, que ao final eu sei que son bastante distinta a vos polo tema da autoestima, eu creo que vos tedes unha autoestima. De feito, unha vez medio falamos algo en Twitter, eu contigo, Iria, que algo dixen de, bueno, eu a día de hoxe sigo estando un pouco no armario, non tengo as altas capacidades, que xa ibades, entón, de momento, pouco a pouco, non o vayades contando por aí, e a min cóstame moito por cousas en Twitter como facedes vos, por exemplo, eu teño o que a xente flipa, dis, pero Judi, se faz coloquios, Judi, se presenta non sei que, e dis, non, eu teño ansiedade social, que a xente ten que flipar a ansiedade social, bueno, pois que che dá medo falar con descoñecidos, xente descoñecida, vamos. Xusto non sei que che comentara a ti, pregunteiche, pero a ver, como que tú tes medo, pero se estás en Twitter pondo Iria, e dis, non, a min pásame por outro lado, e dis, bueno, aquí cada unha, e cando falo de independencia, falo a ese que se soe dar con xente de altas capacidades, ese rollo salvaxe,
que ao final o cuestionar, estar dándolle voltas ás cousas e tal, non é tan doado seguir sempre o que di a maioría. É dicir, que por moito que queiras, moitas veces non podes. A iso me refírome. Entón, cando ves nun perfil en redes sociais que de repente podes decir, pois esta persoa é de tal, ou esta persona é daquel, en blanco e negro, non? E despois é como, ainda que somos persoas paradóxicamente moi de extremos, non? Ou choramos ou rimos así, dende aquí a aquí, que hai un abismo, despois os nosos pensamentos como son moi de cores, por non decir grises, non? Pero, bueno, a iso referíame un pouco ca independencia. Din por aquí Pablo Fernández Miras, O mundo dos medos, que é un gran mundo, que temos que traballar, e debemos traballar de pequenos. Como di moita xente, María Levo di, o Twitter é decir bo día, en 2 segundos recibir un será para ti. Pois é. Ai. O Bueno, Twitter, perdón, quería decir que o do Twitter, que faime moita gracia que tamén pensa que proxectamos unha imaxe de nós ou unha parte de nós. Eu proxecto a parte de min que ten máis lustre, que a que lle dá igual todo, que di o que pensa, que se ten que mandar con perdón, podes dicir tacos aquí? eu por Se min ten sí. que se ten que mandar ao carallo a quen teña que mandar ao carallo, mándao. Pero claro, o Twitter non é porque eu polo menos penso que non é un sitio cando proxectas algunha vulnerabilidade terrible, porque eu teño visto xente, porque eu teño tamén moitos problemas de autoestima e moitas cousas, eu teño visto xente tentando buscar un pouco de calor humán no Twitter e é fodido, é moi fodido porque hai xente moi mala aí dentro, hai xente moi boa, hai xente moi mala, é como o mundo. Vale, di, bueno, isto é puro privado, pero di o Fran iría que non te cortes, que senón non te deixamos falar, aínda que isto Vale. que non falando a patiño, é culpa miña tamén. A ver, di, Paulo Fernández Miras, máis 18, pois sí, o calne para máis 18. Para moitas cousas é un patio de colexio, o Twitter, sí. Álvaro de Teis, Gabón, hoxe entro tarde, abondo. Bueno, non pasa nada. Estamos con Iria Bouzas, Iria Gal en Twitter, que foi masona, sigue sendo, sei que sigue sendo, cando eres masona xa eres, ainda que non andes por aí. Piloto, a alumna máis xove, no seu momento piloto, que estuvo aí, pois eso. Antes puxo o Fran unha foto do pesca dos helicópteros. A ver, María Levo, a Lobeira, tu deixa quixeran. Un patio de colexio. A ver, Microsiervos foi o Reddit español, o blog de máis impacto que houve en toda España. Eva descalculia unha alteración da capacidade cognitiva para entender a lógica matemática para SATIS profes PT. Bueno. Profes de pedagogía terapéutica. PT. Vale. Vamos a falar da igual, porque a min cando me deron unha calculadora xa me empecé a arreglar mellor. Agora vou mañá. Agora estou co temario de subalterno e, por exemplo, o tema dos folios é así que hai non o vou estudiar. O de papel non o vou estudiar porque hai que facer moitas contas de cabeza. Bueno, eu creo que xa é hora, porque levamos como a metade do programa e fixemos deberes. Fixemos deberes para intentar non irnos por as ramas con o noso pensamento arborescente, vale? O Twitter, di o Fuco Pérez sin segundo, o Twitter é a taberna pro tempo de pandemia. Ai, o Twitter. E María Levo, un libro. Sí, un momento. María Levo, moitas veces o da matemática é un tema máis de metodoloxía que de capacidades. Bueno, lemos un libro a semana pasada, que vale? Sí, bueno, aí está o Fran. Bueno, eu teño por aquí. Nós chamamos este programa Cabilo de máis, por favor, costa o que nos costou porlle o nome o programa de hoxe, non? É da mesma autora, bueno... Moito cavilamos. Patiño, conta como lle puxemos o nome ao programa de hoxe. Primeiro estábamos, si había que dicir penso de máis ou penso de máis, todo xunto. Eu houve un momento que dixen pon de máis, todo xunto, que se usa en portugués, pero que é unha fala, si que me dou conta que cando decimos un de máis,
non é de máis. Estivemos aí dándolle a volta, ao final decidimos de máis, porque a filóloga de cabeceira díxonos que de máis, e logo veu Xu e dixo, imos poñer cavilar, e despois Cavilar. veu a filóloga e dixo que cavilar de máis é unha redundancia, porque cavilar xa sería cando xa estás aí remoendo, pero daquela Xu dixo, pero eso está ben para nós, porque nós xa sería esa volta, e cando xa, ademais de demais, volves demais. Cavilar, Cavilamos cavilacións. ao cuadrado. Pasámonos ao cuadrado ou eu que sei, enésima potencia. Dicho patiña, di Albeira Today. Bueno, pois temos aí, a portada en castelán en francés, porque a nosa autora ponnos a segunda diapositiva, porfa. Remoemos demais até. Esta é, mira que maja ela, esta deusa Christelle Petit-Colin. Esta foto é da súa web oficial, isto que puxemos aquí tamén. A traducción é miña. Entón, non me fago responsable, fixen un esforzo da hostia para intentar polo ben. Se está mal, se alguén quere ser voluntario para a próxima vez traducir máis cousas, non teño problema se non poño en castelán, que como teño no libro, vale? Pois esta autora, instructora, conferenciante, pois a verdade é que o libro, eu de estar últimamente obsesionado con este tema, pois leo bastante cousas que colle de altas capacidades de adultos, porque o de miúdos sí que hai moita máis cousa, pero non me interesa moito. Lino nun día, e o día seguinte a patiño caeu tamén. Buscamos becaria que nos traduza. Entón, pois vamos a usalo como guía para que o noso pensamento arborescente non se nos vaya moi por aí, e se nos vai, pois somos así, que se vai a facer, pois mira, é o cheo que hai. Entón, en cada diapositiva vamos comentala, vale? Está moito ben traducido mesmo, parabéns. Bueno, pois esta foi a última que fixen, de feito, esa traducción de Google, xa estaba eu cos ollos tal e dixen, mira, como vaya. Pásame a seguinte imaxe, por favor, vale. Ela na introdución di, cabilo demais, e as frases que máis escoita da xente é penso demais, as persoas que me coñecen din que me complico a vida e que me fago moitas preguntas, a miña cabeza nunca se detén, en ocasións quixera romper a miña mente para non pensar máis. E despois xa di que hai outras frases clave, e unha delas é síntome como se fora de outro planeta. Por iso dixen, vamos falar de planetas. Estas frases, Iria, empeza ti. Que che din a ti estas frases? Pois eu síntome identificada coa última. Síntome como se fora de outro planeta. Totalmente, ademais. Isto é, pois, penso que un punto, o sea, estas 4 frases son un nexo común entre as persoas con altas capacidades ou con altos intereses. O das altas capacidades non me termina de gustar. O libro usa un termo moi chulo. Eso vamos falar agora, non te me adelantes. Que ti non o lecha, non me adianto. Eu quería dicir que eu non me sinto de outro planeta. A min que me parece que son os outros que me están invadindo o meu. Digo, toda esta xente, que lle pasa? Di Paulo Fernández, mira, se está moito ben traducido mesmo, parabéns. Dixen o de Google, o de Teo medio caín, aí estou entre os renglóns. Paulo, outra vez, parabeniza o Google da miña parte. Bueno, xa te escoitou el, o Google xa te escoitou, vale? Álvaro Tés, boais, que soy yo literal, isto sona me retranca un pouco, e Paulo, eu tamén me sinto como se fose de outro planeta. Digo que isto xa está traducido non con Google, aí estuven aí cos dicionarios, co corrector o este que hai, co Glosby, bueno, usei non sei cantas cosas para traducir isto. Elas, bueno, iría a versión que é de outro planeta, a Patiño sería a reptiliana. A mí parece que os outros son os que están sobrando. Eu, no meu caso, unha frase que decía moito, era como que tiña a sensación de que viña do futuro, como que os meus pensamentos non iban a entendelo agora mesmo. Eu son un pouco máis non de outro planeta, son deste, pero dá a impresión de que as cousas que penso, o mellor, dentro dun tempiño curto, pois o mellor sí que tal. Dio Foucault Pérez, sin segundo, polo visto, lei do e oído nas redes sociais, Galiza é outro planeta.
Carmele 18, moi bo programa. Esta pode ser a miña nai, non o sei. Pero por Carmele pode ser, mami. Se ti, deberías estar dormindo. Se non, encantada Carmele 18. Vale. Eu, eu, Ui, eu, pero que sois fan. o que si vexo aí a frase de eu penso demais, eu recoñezo unha cousa, a min encántame pensar, nunca penso demais. Eu dedicaría o día a pensar, quedaría tan pancha. Se non tivera que producir, que é a merda do capitalismo, eu estaría todo o día pensando e pensando, escribindo o que penso, poñendo aí no Twitter, aínda que non lle interese ninguén, porque interesa a mí en punto. Encántame pensar. Non, eu, vamos, fágolle moita propaganda ao tema de pensar, gústame moitísimo. Uf, a min ás veces supérame. Sí. A mí tamén me gusta pensar, pero é o que di Iria, a veces para pensar necesito ou ben camiñar ou ben, se é un baixón, enjruñarme aí cunha manta. E claro, así non se fai por vida, porque non che pagan por pensar. Bueno, vamos Mala ao cousa. seguinte, vamos á seguinte, vale. Aí vamos, que a Patiño xa estaba, de adiantada, dela. Xa, adiantada ela como é. Porque O son termo lista, eu. superdotación, di Petit Colín, a ninguén lle presta estar cómodo baixo o clixé dos superdotados. Son a neno sabichón, fachendoso e pedante que vai dando leccións e ponderando. É o oposto do que estas persoas son. Eu puxen aí o asterisco, non sei se dei asterisco en galego, se non decideme como é. Supereficiencia, que é o que iba a contar a Patiño, que é o que usa ela, non? E claro, bueno, tamén decir que o puxen tal cual no libro usa moito masculino, xenérico, entón chega demais, non quería pensar demais xa para facer a traducción e foi así. E din por aquí, Álvaro de Teis, un interruptor de stop non viña mal, pois a min ás veces sí, de verdad. Sobre todo como te rayes pa mal. Se pa ben, é maravilloso. Madia Levo, a partir de que idade sentirse como doutro planeta vívese con plenitude e non coa anguria de non encaixar. Pois estas dúas a min dame que levan tempo con plenitude, eu estou aprendendo. E por iso fago este Non, programa. eu diría, en todas as etapas hai momentos nos que non se pode vivir con plenitude, porque é o que dicía Iria, hai unha peaxe que pagar por ser de outro planeta, e dicir, eu son así, non quero renunciar a ser así. E, por exemplo, renuncias a veces a persoas, a traballos, a situacións. Eu, por exemplo, teño a miúdo a sensación de que renuncio á pertenza. Non pertenzo a nada, nin a ninguén. Non teño un círculo sólido. Creo que imos falar despois diso, senón contra o final, unha cousa que me impactou moito do libro. Daquela, a veces teño momentos de moitísima crise. A veces por ser como eu son, sí, pago o precio da soidade, pero se non está nas diapositivas, que me parece que non, comento ao final. E Iria decía, págase, claro, págase un prezo. Daquela, sempre hai momentos complicados. Eu penso tamén que a vida non sempre estás forte, non sempre, polo menos no meu caso, non sempre estás arriba, e ás veces eu boto de menos o que di Eva, non? Eu ás veces boto de menos pertencer a algo. Eu ás veces vexo con envexe a xente que ten, pois, na política, na relixión, no que sexa, non? Unha idea fixa que non cuestiona, a que pertence, que pode achegarse a outra xente e teñen esa idea en común e non hai cuestionamento, non. Eu, ás veces, moi de vez en cando, pero boto de menos o ter ese grupo, e non o tes, vas sola como unha kamikaze pola vida. É así. Iso é un sentimento que ten moita xente con outras capacidades. Di Madia Levo, di Antuxa 24, vai sendo cara as 40, contestando Madia Levo, non? Cal sería esa idade? E di Madia Levo, unha moi boa resposta de Eva, dunha enorme sensatez de verdade. E a Lobeira Today dille a Antuxa 24, pois logo a Madia Levo é máis o Fran da Lobeira se lle pasou o arroz. Ríese Antuxa, cariña de Madia Levo aí a Antuxa.
Sí, bueno, eso que falase moito de soidade. Non sei se agora que está habendo moita máis visibilidade, aínda que antes había asociacións, bueno, que siga habendo, pero xente que estaba máis, pois, eso, nas diásporas bueno, sociedade, agora, o mellor ca visibilidade, pois, recoñecemos máis entre nós e tamén é máis fácil ter un pouco máis de pretenza. Non sei se poderíamos, unha cousa que penso é que aínda que eu que teña boa relación con Patiño, pode que con Iria agora, chegabas un momento en que teremos ese rollo de grupo, non? Que ten a maioría da población. Que no libro ela fala de que habrá un 15-30% de persoas que o que chama ela supereficiencia ou outro tipo ela falalle de normopensantes, o que falamos a veces de neurotípicos, é dicir, a forma de pensar da maioría, non? E di que está sobre o 85%. Non sei se, porque eu estou en grupos, e coñezo cada vez máis grupos de xente, pero non sei se pode, con este tipo de cerebros, chegar a ver esa piña, non? Que fan moitas veces outro tipo de grupos, pois, por o que falas, política, religión, fútbol, mesmamente, non? Pablo Fernández Miras di, non é o mesmo sentirse só do que estar só. Si, moitas veces pode estar con alguén ao lado e sentirte super só. Tamén. Seguimos ca seguinte diapositiva, vale. E aquí fala de hiperestesia, vale, pero para que nos entendamos un pouco o que chamamos hipersensibilidade para entendernos, di ela, se cavilas demais, a primeira característica do teu cerebro é a hiperestesia. Ese é o termo científico para describir o feito de ter os 5 sentidos dotados dunha agudeza excepcional. Tamén é un estado de vixilancia, incluso de alerta permanente. Ela fala, bueno, pois que hai a hiperestesia visual, auditiva, kinestésica, que sería o do tacto, olfactiva, que aprendín que era con C, que non o sabía, e gustativa. Que experiencias tedes vos cos sentidos? Porque, ao final, as altas capacidades é unha forma de procesar información, esta entra polos sentidos, entón supónse que entra moita máis información polos sentidos. Cal é a vosa experiencia cando falamos dos sentidos? Recordo, o tacto. Para min o tacto, eu teño a miña primeira mestra, tiña unha chaqueta na aula, destas tipo peruana que teñen as llamas debuxadas. Eu recordo perfectamente o tacto desa chaqueta e tamén o tacto da pel dela. E case o tacto de todas as persoas cas que tiven unha relación moi achegada. Eu este verán quedei cun amigo meu que tamén está en Madrid, está todos en Madrid, e como o vexo pouco, abraceino e teño aínda o tacto como se o acabase de abrazar agora da súa pel. E teño ese... É que é con diferencia para min o que máis, o tacto do cabelo das persoas, e a veces me inquieta. Contei hai pouco en Twitter. Deiteime a dormir unha soneca e soñei co meu primeiro mozo. E levaba o xersei azul que tiña un tacto moi característico, sabes? E soñeino tal cual era o xersei, e que me acordo e fai 20 tantos. Día o Fran de Lobeira ten auditiva, de feito sofre de misofonía, noxe algúns ruidiños como masticar, sorber, etc. Iria, que tal os sentidos? Ben, eu teño un certo grado de fonofobia, non sei se se chama así, que non aturo o bullicio. Por exemplo, en Madrid é moi típico, non? Que a xente, en canto ve que un bar está cheo de xente, aí se mete, viva o ruído, viva o follón. Eu non aturo o ruído moi forte, é algo que non... E logo, si é verdade que teño... Eu, por exemplo, coa pintura ou co arte, todo que entre polos sentidos, ou a música clásica, e non é un tema de cultureta, non son unha cultureta, pero desfruto a niveis
que ás veces dan medo, non? Penso que está, vamos, exagerando, pero ás veces penso que só é estar preto da morte ou da vida, non sei como dicilo, chegas a un estado incrible, e iso só mo proporciona, pois eso, non sei, unha música, unha sinfonía. Non sei se ten que ver con isto, pero vamos, que sí. Eso vai agora, vai no Vale. seguinte. Pero di Álvaro de Teis, saber que canción vai soar con un acorde ou dous, super de lonxe, inespecíficos e mesmo sen saber o título é algo común ou non. Eu que de música son negada, de feito estou facendo piano e o meu profesor ódiame, porque non lle fago nin puto caso, non fago nada. E sí que como escoite, sí que me ten pasado con amigos que tocan e tal, de repente sona nada, empeza a canción e eu xa sei cal é. Pero bueno, é verdade, eu noutro programa que estou, o podcast que fago con outras compañeiras de Cebra tenías que ser, outro día xusto falamos dos sentidos, e a verdade que nos centramos en todo o malo, non? O visual, como moitas veces a luz te cega, elas tiñan que ir con gafas de sol, eu, por exemplo, pensei que era por ter os ollos claros que me molestaba, sen máis, ou o tacto, eu a la non a soporto, un 5% de la nunha prenda xa é horrible, o do tacto, as texturas, eu son a tiquismiquis para comer, é dicir, eu para comer que teño serios problemas, ás veces simplemente non por o sabor en sí, senón por o tacto. Bueno, un montón destas cousas que seguramente se te pose a pensar hai mogollón. E agora, se pasamos a Cociñando Conciencia de Ide, non sei que estará escribindo. Se seguimos na seguinte imaxe, que é o que estaba a referirse Iria, se non me equivoco, é o que lle chama eidetismo, non? Falase de eidetismo para cualificar o refinamento cualitativo da percepción. Esta frase é un pouco así. A hiperestesia tamén conta con esta calidade, a agudeza da atención que conduce directamente á poesía, á arte e á admiración. Como vos dicía, moitas veces con altas capacidades se te pose a falar dos sentidos, tiras para as cousas negativas, non? Pois moléstame o ruido, moléstame isto, moléstame aquelo, moléstame tal. Pero é verdade, é o que o eidetismo, o que quere dicir non é xa a cantidade dos sentidos ou dos, como se chama, inputs ou o que teñas, non? Senón a calidade deles tamén, non? E unha das cousas por a parte boa, é eso, como é, Antú xa falábanos dela, o síndrome de Stendhal, non é? Sí, Sí. que cando ves certas cousas de arte que podes... Bueno, eu, por exemplo, pasou unha cousa, fun a un museo que leva anos querendo ir, moitísimos anos, porque houve un momento da miña vida que me obsesionei co videoarte e quería ir a Cáceres, a Malpartida, un museo que está no rural, de Bostel, non sei como se pronuncia ben, en alemán, e tiña moitas ganas de ir, e fun, bueno, non chorei vendo, paseino como unha nena pequena, e despois xa comí nun sitio, e bueno, chorei, acabei chorando, porque dixen, foi un día perfecto entre o museo e o sitio onde fun cear, caí con Cáceres de fondo. É que chorei literalmente porque me abrumou e todas porque como eso, é a cantidad de estímulos, pero cando é de calidade. E din por aquí, bueno, ahora, bueno, xa Iria comentou un pouco, pero di a Foucault, pensades que cavilar impide vivir? Eu creo que sí, hai xente que sí. Hai xente que o leva mellor, e xente que non. O das texturas nas comidas é que tal cual. Pasouvos algunha vez estar mirando un plafón de luz e con certas frecuencias de son privar a luz son un monstro. Bueno, somos enerxía, podería ser, non? Tamén, algún día temos que falar de... Eso temos que invitar a Melody, pero para falar así de cousas así máis de... para facerlle a competencia a Friki Jiménez. Mira, eu quería dicir sobre a pregunta do Foucault. Eu penso que tes que encontrar aquela forma de vivir que che permita adicarte a pensar. A mí, por exemplo, eu penso moi ben cando camiño. Eu fai anos cando tes que meditar. Déitate, séntate. Bueno, é que eso eu... A min esas cousas que relaxan estresanme moitismo. Pero eu saio a camiñar e eu aí funciono. É como se lle dera pedal. Eu levo dende pequena, dende ao mellor os 14 anos, saindo a camiñar. A ser posible todos os días. 1 hora ou máis. Pum, pum.
E de alguna forma fago andar os pensamentos. Pero logo hai xente, eu coñecín ao longo da vida xente que non é quen de entender o que lle pasa e certamente non poden vivir, porque fan unha cousa que é rumiar. Collen un pensamento e viran aí como unha ratiña na roda. E o pensamento tens que encontrar unha forma de que funcione en espiral e logo teña unha saída. A diferencia entre rumiar e reflexionar. E si, eu creo que hai xente que non é quen de vivir por como lle traballa a cabeza, pero hai que encontrar a maneira. Ou cando eu digo moitas veces que para min o traballo da limpeza foi esa revelación de poder producir mentras penso, adicar o pensamento ao que eu necesito pensar e non ao que necesita a empresa. Super importante isto, pero isto habémoslo falar cando falemos dos traballos. Iria, tú? Ti que Eu, eres? ten en conta que eu, a ver, a miña pasión é o xornalismo, a miña verdadeira pasión é a literatura, polo que vivo, polo que respiro, polo que eu, se me ledes en Twitter, veredes que cando falo con un autor e tal, é como bueno, eu lembro cando coñecín se o sabe agora, mátame, pero cando coñecín a Pedro Feijóo, por exemplo, para min era aquelo, non sei, como para outra xente coñecer a Bruce Springsteen, morría. Claro, para min o pensamento e o tema de cavilar é a gasolina. Eu teño que botarlle combustible ao cerebro porque preciso de pensar e ás veces eu, ao contrario de Eva, eu preciso de estar, eu fago meditación, preciso de estar quieta, ás veces preciso de estar feita hai unha cousiña pequerrechiña, preciso de aislarme do mundo porque quero pensar, e só quero pensar. Que pasa que eu tampouco que pense moito na vida ou nos problemas da vida ou se do traballo ou se chego a fin de mes, esas cousas pasan a outro plano. Penso noutras cousas e para min é o combustible que lle boto o que logo escribo, co cual, para min si, eu si vivo pensando. De feito, o que se poidera, o que non me viviría producindo e traballando e tería máis tempo para pensar e para escribir. Eso, vamos, seguro. Creo que aquí é importante eso, o que decís as dúas, o que decía Patiño pareceme a hostia, non? Eu recordo cando viña fai como 10 anos que viña, supoño que era pois medio rexeite, autoestima de merda, porque moitas veces cando tes altas capacidades e cando descubres estás como, a tua autoestima está, onde vai? E chegaba do curro e eu estaba, ou puñame, eu estaba sempre traballando, porque supoño que é unha forma de escapar a usar o cerebro, porque precisas usar o cerebro, é que non podes, de feito, din que a xente con outras capacidades, se non fai nada como tal, ese aborrecemento é como depresivo mesmo. Entón, creo que brutal o que dixo Eva eu tiña o rollo, o que me decían sempre, Judi, eres unha rayada, eu collía unha idea, un gran de area e facía unha montaña, pero é a movida que estaba en círculos sobre, esta persoa mellor pareceulle mal isto, toda a tarde. E podía estar facendo, pero aí viña a idea. E o que di a Eva é aprender a facer unha espiral e avanzar nese pensamento. E por outro lado teño lido, pois hai xente que lle ven meditar porque din que bo para xente con altas capacidades, a min gustame camiñar tamén. Hai xente que medita, hai xente non lle sirve meditar ou precisa meditar cun ruido de fondo porque se estar sen ruido tamén a cabeza como... É dicir, que cada un ten que buscar cada persoa ten que buscar a súa forma. E din por aquí, cociñando conciencia, desculpado polo cambio de escaleta. Coñecedes, e íbamos ben, íbamos ordeados, estades intentando que nos vayamos polas ramas. Coñecedes o caso de Marta Eugenia Rodríguez de la Torre? Tedes algunha opinión ao respecto? O ano pasado o profesor de Psicología de Aprendizaxe puxo como fake. Eu apuntei, eu non sei quen é. Luz de Tadi, onde me teño que anotar para cando fagamos o noso contra Iker Jiménez? Di Orugrita Gaceta, sería Gaceta ou Gaceta? Mais a Luz de Tea, tin Xudit no de rumiar a cosas. Eu vou aprendendo, estou cada vez máis, señora, estou aprendendo moito, porque teño autoestima cada vez mellor. Sí. Tin Eva no de camiñar para pensar? Sí, tamén. Coñecedes, a ver, vamos permitir contestar a Cociñando Conciencia, pero non me andes cambiando a escaleta moito, que despois xa somos nosas que vamos polas ramas. Marta Eugenia Rodríguez de la Torre, sabedes algo desto?
Nin idea. Pois tan listas non seremos. Non. Deixámoslo, eu teño apuntado para o próximo Sí. programa. Seguimos. Mira, a ver. De los 12 anos de edad. Esta vena nun documental que tiña... Non, sí. Que a tipa tiña eso, moi... Bueno, mirámoslo con xeito, que está moi pequeno isto aquí. Mirámoslo con xeito, falamos no próximo programa, sí, para introducilo. Ponnos o seguinte, onde vamos? Idetismo, o seguinte, a sinestesia. Activación cruzada dos sentidos no cerebro. Eu creo que pensaba, que non sei se falamos outro día un pouco desto. Os sinestésicos poden ver, por exemplo, as palabras en cores ou os números en relevos. A sinestesia favorece a memorización, por iso os supereficientes mentais lembrase dunha morada de detalles que parecen insignificantes aos ollos demais. A min fodeume a mente o libro este, porque ela puña... É que mesmo eu sei que teño sinestesia, eu non sabía que era eso, ata que unha vez unha persoa dixo, tens que fazer un documental desto, de que é sinestesia, que é eso, tal. E dixen, hostia, pois a min pásame, eu vexo números, eu vexo cores nos números, non? Ven os sons ou mesmo saborean os números, si, depende. Eu vexo cos números vexo cores e cas vocais as abertas, o A, o E. De feito, pois Eva, por exemplo, para min é verde e amarelo. E fíxome gracia, porque no libro di que ela, cando lle facía unha pregunta así, de sopetón, a algunha persoa de altas capacidades, e de que color é Martes? E decían amarelo, e dixen, eu vexo amarelo. E di, o verde, pois eu tamén, porque vexo amarelo e verde. Entón, como que me saen este. E sempre pensei que era un truco, miña de pequena, para memorizar, pero non é a sinestesia esta. E tamén teño cruzase máis veces tamén, non sei se o olfato co tacto, algo así, pero é moi incómodo e pásame moi poucas veces. Que ves no 2 é amarelo para min. Vale, podesme preguntar noutro programa se queres. Outros sempre teño así máis cores un pouco máis tal, pero o 2 é super amarelo. Vos sinestesia tedes, Eva, non sei se comentamos noutro programa. Non teño ese cruce de sentidos. Teño cada un por independiente. Bueno, según ela, tú tampouco, según ela, se vos collen un renuncio, igual se vos fan unha pregunta tal, si que vos ven. A mí, por exemplo, non me gusta o pescado. A mí o peixe sábeme como cheira a marea baixa a alga cando está podrecida. Non o podo evitar. O bacallao, me gusta o bacallao, esas cousas, pero pásame eso tamén. Que máis di, que color... vale. Seguimos, sinestesia, bueno, é unha cousa... Bueno, hai xente que pinta porque ve cores ca música e tal. Eu coa música non, xa me gustaría, pa o piano e pa o meu profesor me vai botar. Vamos á seguinte imaxe. Vale, aquí fala de inhibidores de información. Bueno, inhibidores non busquei se está ben traducido, agora dame conte. Na maioría de xente, o que ela chama normopensantes, neurotípicos, xente normal, vale, opera unha selección automática das informacións sensoriais dispoñibles. A información inútil descártase de xeito natural e inconsciente. Permite concentrarse sen esforzos no que é pertinente. Eu aquí faltoume as mayúsculas. Di Ludetea, iso pásame, sábeme o que cheira tal cousa, pero o sabor e o olfato están próximos. Bueno, sí, pero igual tes sinestesia, a miña rula. Acepta que tú tes pinta de cebra, Ludetea, xa o dixemos noutro capítulo. Bueno, que quere dicir isto de inhibidores de información? Pois que a xente normal, bueno, que non é nin normal, pero bueno, a xente que ten a forma de pensar como a maioría, como que automáticamente o dos sentidos, toda esa información que ven por os sentidos, como que automáticamente pois colle uns en primeiro plano e en segundo, como é inconsciente, é dicir, por eso mellor pode estar vendo a televisión ao mesmo tempo que está falando con alguén, porque fala con alguén, é como que o seu cerebro automáticamente non escoita a televisión, non? Sería eso. E se pomos a seguinte imaxe, Fran, porfa, di, nos supereficientes, dita selección non se produce automáticamente, precisa facerse de maneira manual, mediante aprendizaxe. Esta xerarquización manual é difícil, require un esforzo consciente, por iso os supereficientes soñan con poder desconectar. Como vedes vos eso? Eso o que falaba Iria, dos ruidos, non? Para min é imposible distinguir, o sea, eu non
non teño que facer o que di aí, teño que facer un esforzo consciente para, por exemplo, se estou na oficina, está a falar a xente, teño o ordenador ou móvil, non sei que, teño que facer un esforzo consciente para decir, vale, vou focalizarme nisto ou nisto ou nisto, porque senón é imposible, peto directamente. Supoño que ten que ver con isto. Eva, tú, no teu caso, algo que te chame... Mira, eu cando era pequena tiña a capacidade de atender todas as cousas a unha vez. E foi despois, xa de adulta, que me comezou a resultar moi molesto. É dicir, eu podía estar atendendo ao que falaban, a máis escribindo un conto. E de pequena si podía. E despois tuve que aprender a facer ese desconectar do que están falando, pero sí, con esforzo, porque igual estou escribindo e volve. Eso, por exemplo, foi moi insoportable con dúas nenas pequenas. Sabes? Dan moita información todo o tempo, a que rasca, a que non sei que, a que tira algo ao chan. Di Álvaro de Teis, el o nome do accesorio esquezo o importante máis veces das que gostaría. A min pásame cando vou a Terriña, estou comendo con os pais e teñen a tele posta, e intentei deixar de todo. Vou e digo, vou cambiar a tele, vou por a radio, a ver se funciona. Ou vou a baixarlle o son. Ou vou a quitala. Nada. Sempre se dan conta. E poñeme a tele, eles, claro, poden atender a conversación e a tele e a todo. Eu non podo. Eu teño a tele por aí, eles falan por outro lado. Entón eu collo o móvil e dime sempre, xa tens que de moito falar da televisión, pero tú co móvil sí, pero o móvil non fai ruido. O móvil non molesta, sabes? E di Cociñando Conciencia, pido desculpas, pero foi un caso que, sendo muller considera altas capacidades, chamoume a atención que non a nomearades antes pola controversia que entraña en seu caso. Grande traballo, mozas, boa noite, vémonos. Moitas grazas a ti por vernos. Eu vina nun documental, pero non sei que pasou con eso. Lerei sobre eso, que agora xa temos a curiosidade. Eu botarei un ollo Cociñando Conciencia, porque eu isto é algo que retomei hai uns poucos anos, ca nena, estive moi centrada nas particularidades a hora de socializar, nos problemas propios do sistema educativo. Foi aí onde máis rasquei e ainda me queda que rascar. Pero voulle botar un ollo ao que dis a muller esta, sí. Vale, a ver. Di Antuxa 24, non sabía que tiña nome. Pensei que era eu soa que non me daba para máis a cachola. Pois sí, se tes altas capacidades, hai que aprender a intentar coller toda esa información que ven, non temos o filtro, ven toda por todos lados, de todos tipos. Entón hai que aprender a intentar centrarse e intentar deixar en segundo plano outro, que é o que fai a xente normal e que a sorte que teñen moitas veces de poder facer eso. Despois, xa fala de hipersensibilidade, vamos ir un pouco rápido, pois estamos rematando, e di, os supereficientes mentais captan moitos máis dos elementos que xeralmente son conscientes para os demais. Entón, son sensibles ao teu comportamento, ás túas palabras, á expresión da túa face, ao que pasa no entorno. Moi susceptibles, vense doadamente feridos polas críticas, os reproches, as mofas ou as segundas intencións dos seus interlocutores que captan instintivamente. Que tal as críticas? Igual non nos dá tempo a acabar, pero bueno, podemos deixarlo para o próximo día. Eu levo as fatal. A gran Eva Patiño leva fatal as críticas. Sí. Non as de todo o mundo, pero a min as persoas que quero e que valoro, doime moito as críticas no momento, logo proceso e doime moito. E, sobre todo, según como se fan. Eu son unha persoa que cuido todo o que podo a linguaxe, a forma de dicir as cousas. E a veces a xente non a coida tanto. A min rómpeme por dentro unha crítica ou a mellor no traballo, sobre todo esa crítica que chega sen falar para nada do bo que tes ou do ben que faz,
A min a última vez que me caeron así as críticas todas xuntas dunha persoa romperonme por dentro. É unha persoa que eu quería moito, valoraba moito e acumulounas. En vez de irmas dicindo, díxomas un día todas xuntas e botei o fin de semana chorando. Pareciume tanta cousa xunta. Se me deixara repartida no tempo, sabes, todo o ano hai tempo de dicir as cousas pouco a pouco. Si, fanme mal. Lúdete ao terceiro parágrafo, ultra represéntame, e entón xa 24 de suscribo. Iria, cal é o teu Eu caso? teño que recoñecer que eu estou nos últimos tempos, bueno, tiven aí unha situación no traballo, botáronme, tiven unha situación de acoso e tal. Nos últimos tempos deime conta de que levo tanta época da miña vida sentindo como unha parte da xente rexéitame, que xa non me afecta en absoluto. Estou como moi adaptada ao rexeite, e logo eu teño moito autocuestionamento. Polo tanto, eu, por exemplo, teño o meu mellor amigo que é a persoa que máis non me critica, non, pero a persoa que máis me di, pois por aquí sí ou isto non e tal. Máis que doerme, xa me vexo como algo interesante, como vale, se di isto teño que pensar nisto, porque el é parte da miña familia. Agora, todo o que saia do meu círculo, que é bastante pequerrechiño, para fora, sinceramente importame un carallo. O sea, a xente, por min, como se estou moi afeita a que me rexeiten, a que me critiquen, dame un pouco igual. Xa vos digo, se é xente que me importa, pois tomo como algo a ter en conta. E di Paulo Fernández Miras, o problema é que as críticas costuman ser negativas. A sociedade está demasiado focada no mau, no ben o bon. Acontece na escola, en toda parte, sempre a ollar os erros e nunca os acertos. Bueno, pois nos falamos das críticas dos demais, pero nós somos super exixentes, que eso tamén hai que dicilo, e falaremos desto no momento. Non todos valemos pro Twitter, eu non. Non. Eu tamén super sensible ás críticas, pero sí que fixe un traballo dende fai tempo, claro, ademais de cando, pois eso, fais audiovisuais dende fai moito tempo, tal e cual. E antes a min afectábame todo, da igual de quen fora, por autoestima, todo este medio rexeite, bla, bla. Pero últimamente, a verdad, levo a millor, penso, a mellor é que non me criticaron moito últimamente, pero xa empecé a distinguir cando é unha crítica constructiva, que é maravillosa. Eu ás veces fago un documental, paso yo a un colega, mira, isto poñen entre comillas porque parece que se pode confundir esta palabra con esta. Joder, é unha crítica de puta nai. O sea, perdón, de puñetera nai. Porque, joder, está axudándome a que sexa mellor o traballo. Aprendo a ver as críticas negativas de que dis esta xente vaya merda de vida ten a ver a decir isto. É unha cousa que me funciona moito últimamente porque unha cousa que ao final somos moi autocríticos, non? Nas altas capacidades falase de que temos un pequeno inquisidor aquí, porque somos exixentes e super perfeccionistas, entón sempre está mal, como eu antes, mira, vi mal isto, xa puxen mal aquelo, non sei que, é horrible, ou penso que a máis crítica que comigo mesma, pois son eu mesma. Pero é unha cosa que me gusta pensar últimamente, que me axuda moito, por exemplo, se alguén agora ven e criticame isto ou algo desto, digo, pois faino tú, hostia. Isto, a min pensar isto agora axúdame moito de, se a min alguén me tocar os ovarios por algo que estou facendo, non sei que, digo, pois faino tú, listo. A ver, cona faino tú, e faino mellor. Se sabes facelo mellor, faino. Ninguén che di que non, anímote a facelo, hostia. E xa está. O faino ti sempre funciona, que maravillo. E que a min esa frase tardei anos en darme conta, isto de fai pouco. Pero bueno, sí que animo que cando estedes así, pois que faino tú, carallo, pois xa está. A ver, é que nos quedan 2 minutos, entón eu penso que podemos deixar isto para o seguinte día, e podemos ir despedíndonos aquí. Deixámolo para o seguinte día, mas buscamos isto que nos dixo Cociñando Conciencia e xa imos fiando cousa nova.
E dio Foucault Pérez. Cando eu penso que acerto e alguén me critican ese acerto, véñome moi abaixo axiña. Pois non, tú, Foucault, tú dime a min e xa che digo eu. Que eu comigo mesmo podo me ir abaixo, pero eu animo aquí a calquera. Moi feito. Cando se fan as cousas, joder, o que propón, a fai, hostia. Non, Eu xa sempre, está. para min, Ui, Iria, xusto acabamos de perderte. Acaba de pasar algo. Sempre pensaba dille que... o cacharriño este, que eu, para min, o criterio é moi claro. Sempre penso, se a persoa que está a criticarme, penso, estará aí cando a precise? Se a resposta é sí, tomo en serio, teño en conta a crítica. Se cando a miña filla precise algo, esta persoa vai estar. Se a resposta é sí, teño en conta a crítica. Se a resposta non, ao carallo 29, ata logo, moi bons días. Eso é Ese, bo, o de Sí. frear. Eu creo que sí. moitas veces a min faltame o frear para pensar nas cousas, porque vou así como... E moitas cousas que me perdo, ou seja, de decir, como digo, agora coñecer a xente... Bueno, xa falaremos do tema dos narcisistas e todo eso, non? Que tamén é unha cousa que está moi ligada ás altas capacidades e tal. Iria, agardo que estiveras ben connosco aquí con esta xentiña. Moi cómoda, moi ben. Iso que hoxe estou un pouco maliña, así que sei que non din moito de min, pero bueno, se me invitades outro día estaré moito mellor. Agardo. Ben. Ben. Patiño, non falaches tanto como outras veces, non te deixei. Pero para que descanses, que tes moitos Eu dixen programas. o que tiña que dicir, penso, Non, é bendito, carallo, como fala. Non, eu non sei para que viñan no mundo, pois para ser presentadora, ou comunicadora, ou non sei. Es moitas cousas. Eso estamos. Eu tamén, que mo dixo Iria varias veces, que son comunicadora. Es comunicadora. Sí, O é que es. maravillosa. Sí, di Paulo, a Patiña falou pouco, máis contundente, joder, se falou contundente. Unha sabiduría, unha dela que dixo hoxe, maravillosa, vamos. Como, pois mira, vamos pechar, xusto a 1:30. Graciñas a todos, a todas e a todes, e bla, bla. E como di a Patiño, somos persoas maravillosas nun mundo de merda. Ata o próximo programa. Graciñas a volas dúas tamén. Chao. Chao.